Chámome Álvaro García, son unha vítima do peor accidente da democracia de ferrocarril deste país. Sí, son unha vítima do accidente do Albia en Angrois. E quería darlle as gracias ao BNG, e especialmente a Ana Miranda máis o seu equipo, porque foron os únicos que tiveron sempre, desde o minuto un, dándonos forza, dándonos apoio e levándonos a Europa para protestar e pedir xustiza. Cando íbamos pedindo polos diferentes parlamentos español, galego e outros concellos e por aí, todos che daban palmadiña na espalda, incluso os partidos máis grandes que hai, pero a hora de votar, votaban o que querían, os que conviña, porque tiñan que tapar os seus dous ministros de fomento implicados no accidente. Quen tuvo aí apoiándonos sempre sin pedir nada a cambio? Ana Miranda. Levounos a Europa, Europa dounos a razón gracias ao seu traballo, ao seu esforzo, e teño que agradecerlle sempre a súa motivación con nós, porque tuvo sempre aí sin pedir nada a cambio. Incansable, loitadora, traballadora, de verdad, sempre en busca da verdad, sempre en busca do que a Galicia favorece. E digo-te unha cousa, a mí nunca me pediu nada a cambio. É que de verdad é unha profesional como a Copa un Pino, e aparte que é unha bellísima persona. Ana, unha bellísima persona. Que queres que se diga de Ana Miranda? É que eu tenho, para min, de verdad, ojalá houbera moitas como ela. Moitas, Así xo digo. Non porque nos levou a Europa a darnos voz, non por eso, sino pola forma de tratarte, pola forma de falarte, pola forma de cuidarte, pola forma de... É unha muller excepcional. Ana é moi grande, tío.